Este mes de outubro o Concello de Poio estreará Escola de Música. O proxecto terá sede no Colexio de Lourido na parroquia de San Salvador, pero nace para levar formación e orientación musical a veciños de todas as idades. Nós levamos moito tempo dando clases e é un momento moi significativo porque comenzamos un novo camino todos xuntos e esperamos que o acollan todos moi ben e que veñan moitos nenos e adultos de toda a clase. As clases ofreceránse a partires dos 4 anos coa creación de alo menos un grupo de adultos. As cotas oscilarán entre os 20 e os 40 euros mensuais. Cabe destacar a ampla oferta tanto en linguaxe musical como na formación en diferentes instrumentos. Temos, a verdade, que bastante variedade en instrumental. Temos en vento madeira, frauta, traveseira, saxofón e clarinete, en vento metal, trompeta, trompa, trombón, bombardino e tuba. Temos percusión, piano e depois tamén en colaboración ca Escola de Acordeóns, acordeón cromático e diatónico, e tamén temos cas aulas de Carmen, guitarra. A consolidación de combos de música moderna, coros ou a creación dunha banda de música son outros obxectivos que se marcan os responsables da escola. Pois son outros novos instrumentos que vamos a vincular dentro do noso territorio, no noso concello, pois para esa oferta educativa musical que non tiñamos e que a xente pois se desplazaba a Pontevedra, a outras cidades, a outros concellos, pois poder conseguir formar aquí unha escola e un alumnado para poder chegar incluso a ter unha banda propia, unha banda do Concello de Poio. O prazo de matriculación xa está aberto e pode realizarse chamando o teléfono 636 068 829 no correo electrónico secretaria@esmupoio.com ou na web esmupoio.com.